O Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Ribeira pon en marcha un novo curso de lingua galega preparatorio para as probas CELGA da Xunta de Galicia. Impartirase os martes e mércores no Lustres Rivas en horario de 7 a 9. Imos ter clases todos os martes e mércores de 7 a 9 da tarde e a única condición é ter máis de 16 anos para asistir. Entón, todas as persoas que teñan necesidade ou que queiran mellorar e actualizar os seus coñecementos en lingua galega e, ademais, preparárense para a proba CELGA en concreto, ao nivel que precisen, xa que se poñan en contacto con nós no Servizo de Normalización Lingüística. Os interesados en reservar praza tan só teñen que enviar un correo ao enderezo normalización@ribeira.gal con data límite o 17 de setembro, cando comezarán as clases. Non teñen máis que facer que enviar os seus datos, teléfono e correo de contacto e xa quedarán inscritos e máis inscritas. Eu animo a todo o mundo que ten necesidade a que se inscriban, como xa é tradicional neste concello. Os cursos son de balde e o único requisito para participar é ser maior de 16 anos.